A Catedral de Mondoñedo presidiu un ano máis a volta ao seu pasado medieval. Personaxes de época como Dona Urraca ou Alfonso VII trasladaron a vila ao século XII. Eu represento o rei Alfonso VII. Estamos no Mondoñedo medieval, no ano 1516. É o ano no que o rei Alfonso veu a Mondoñedo a entregar o título de cidade. Desde os seres máis pintorescos, vamos de animación por las calles, ¿no? Por las ruas. Vamos los músicos, que aquí los tienes, qué bonitos muchachos, y el malabarista y zancudo a la vez. Entonces vamos recorriendo las calles, dándole alegría a la gente. ata os máis pillos do reino asistiron a feira revolucionando as rúas empedradas deste pobo da Mariña lucense. Nosotros somos el niño lápiz. ¿De dónde vienes tú? ¿Venimos de dónde? De tierras charras venimos. ¿Sabes de dónde de las tierras charras? ¿Dónde era eso? En la meseta, un poco al sur, un poco según bajas hacia el este, ya sé, Salamanca. donde el Tormes. Postos de cetraría como este cunha dúcia de falcóns, Era exclusivamente cousa de altos nobles, de xente de alto cargo, non? De cetrería. E de feito, cada páxaro, cada especie, cada falcón estaba destinado a unha categoría de cabaleiro, non? ambientacións e demostracións de pelexas entre cabaleiros, Lo que es esgrima antigua, más que combate escénico, es esgrima antigua. Nosotros más o menos recuperamos tratados antiguos de esgrima, siglo XV, desde el siglo XIII, XII hasta hoy, todo que. Y en base a esos tratados antiguos y dibujos, pues recuperamos cómo se pelearía de verdad. achegaron aos máis pequenos a historia viva desta vila. Esta fiadeira de familia amosa con este bello torno como se fiaba antigamente. La gente joven le llama la atención, ignoran totalmente, no asocian con que antes hubiera un trabajo manual tan largo, porque ya está en desuso, prácticamente ya es un resquicio, una reminiscencia de la cultura, que es una pena, pero es así. Unha cita na que os mindonenses ofrecen ao visitante un sinfín de actividades con novidades cada ano. Cada vez intentamos alongalo máis, que haxa dinamismo na Praza do Seminario, na Praza Catedral, na Praza do Concello, e que todos os negocios tamén poidan beneficiarse, non, dese fluxo de xente, todos os postos, e o tempo axudou. Somos unhos 65 personas de todas as edades, que son moi importante, grandes, pequenos, medianos, e estamos intentando pasalo ben e facerlle pasar ben a xente que ven de fora tamén. Unha oportunidade para chegarse ao pasado desta vila, Está moi ben organizada, está moi ben, un 10. pero tamén o seu presente. Home, moita festa, o entorno é inmellorable. E vimos todos os anos e caracterizámonos porque é o seu. Con ese vestido de época viviuse un novo éxito dunha das feiras medievais máis grandes e importantes de Galicia.